A pesar da súa recente creación como club, con apenas un ano de vida, o Club de Senderismo Trabandaina de Noia xa leva realizando numerosas actividades. Actualmente a entidade traballa na organización dunha nova ruta, neste caso facer o Camiño de Santiago por etapas dende o Cebreiro. Será do 4 de marzo ao 17 de xuño. Convidamos a todos os veciños da comarca e especialmente de Noia, que é o que ahora mesmo nos afecta, a que forme parte, a que participe con nós deste camiño, porque estou segura de que lles vai encantar e logo seguro que unha vez que o faga formará parte dun club de senderistas. Pode ser o Trabandainas ou pode ser calquer outro, pero seguro que sigue, porque se algo ten o senderismo hoxendía é que engancha. É un vicio, pero gracias a Deus é un vicio sano. Aproveitarase ademais esta camiñada para darlle promoción á ruta Portus Apóstoli. Así, unha vez chegado a Santiago, a idea pasa por emprender unha última etapa de Compostela a Noia. E o certo é que si seguimos traballando na liña de promocionar ese camiño de Noia a Santiago ou de Santiago a Noia, como se pretende facer nesta andaina, pois acabaremos facendo e visibilizando esa ruta e conseguindo ese recoñecemento e esa consolidación que tanto se necesita. Aquelas persoas que desexen sumarse a esta andaina xa poden inscribirse. Para máis información poden consultar o propio Facebook de Trabandaina. Pois vamos poñer xa no enlace de Facebook Trabandainas unha plataforma para a inscripción que estará aberta hasta que se complete o autobús. En ese momento pois quedará as inscripcións cerradas. As inscripcións para facilitar que todo o mundo poda ir, porque a veces por circunstancias non se pode ir a todas, vamos facer as inscripcións etapa por etapa. É dicir, unha vez que termine unha etapa, nada máis terminar, ao día seguinte xa abrimos as inscripcións para a segunda etapa e así sucesivamente hasta rematar. O club prepárase tamén para outro novo reto. Para o ano, poder organizar unha ruta de 25 km de regularidade, incluída no Open de Andainas a nivel galego, para que conta tamén co apoio do Concello.